A pesares da propaganda insistente da oposición, este Goberno non está ao servizo das grandes empresas eléctricas, fundamentalmente porque, para a Xunta de Galicia, é un obxectivo prioritario minorizar o consumo eléctrico na propia Administración, como explicou onte o conselleiro de Presidencia. Aforros de ata un 20% tanto na electricidade como no gas. Polo tanto, fraco favor lle facemos ás eléctricas. Tamén porque dende a Xunta de Galicia, en colaboración coa FEGAM, se fomentou no seu día que os concellos reclamasen sobre as súas facturas da luz. E, ademais, porque na Lei de Medidas do ano pasado se incluían dúas accións para obligar as compañías a que lesen os contadores e facturasen polo consumido. Tamén para que non subisen os precios do alquiler dos contadores. E sí, claro, vostedes diránme que a suspendeu o Constitucional, pero non dirán, como sempre, que non propoñemos medidas en favor dos consumidores. E, por suposto, porque a Xunta de Galicia, a través do Instituto Galego de Consumo e da Dirección Xeral de Industria, ven traballando en diferentes liñas para protexer os dereitos dos consumidores, garantindo a seguridade dos produtos que se atopan á venda, impulsando a información e o asesoramento e mediando na resolución de conflictos entre as empresas e os consumidores. Porque para este Goberno a protección dos dereitos dos consumidores no ámbito do suministro eléctrico é unha prioridade, porque a factura da luz é unha preocupación para moitas familias. Nos primeiros 9 meses do ano 2016, o Instituto Galego de Consumo tramitou máis de 2.000 reclamacións, dos cales preto dun 60% xa foron resoltas de xeito favorable para os reclamantes. E, como ben dixo o presidente Feijóo esta mañá, a Xunta, na defensa dos consumidores máis vulnerables, ten activado axudas como o Ticket Eléctrico Social dende 2014 e que beneficiou xa a preto de 5.000 familias. E, ademais, tamén un convenio coas comercializadoras que evitou xa o corte de luz por impago de preto de 800 fogares. Isto non é precisamente un goberno durmido, como afirma a oposición. Sen embargo, como non estamos contentos coa situación dos galegos no referente á factura da luz, creemos que se deben seguir impulsando medidas dirixidas a chegar ás claves para que os consumidores poidan aforrar no seu recibo eléctrico. Polo tanto, e por todo o exposto anteriormente, pregúntolle, señor conselleiro, que está a facer a Xunta de Galicia para informar e formar as persoas consumidoras e usuarias ante as súas preocupacións coa factura da luz? Grazas. Gracias, señora Nova. Resposta do conselleiro de Economía, Emprego e Industria. Moitas gracias, señor presidente. Señora Novoa, eu agradezolle que hoxe traiga esta cuestión aquí a debate nesta Cámara, porque aquí parece que, señor presidente, a oposición lle interesa unha parte do contido do orde do día do Parlamento. Eu creo que eso seguramente habería que revisalo. En calquera caso, señorías, eu creo que efectivamente a información e a formación dos aspectos vinculados coa protección efectiva dos dereitos dos consumidores é un elemento que nos preocupa a todos e, sobre todo, nos preocupa a aqueles colectivos máis vulnerables. Eu imagino que a oposición coñece perfectamente o recibo da factura do seu recibo da luz, seguro, pero eu lle recoñezo que efectivamente, seguramente moitos dos que estamos aquí non saibamos que tipo de contrato temos, se estamos no mercado libre ou estamos no mercado regulado, si se pode compensar ou se pode optar pola discriminación horaria ou si pagamos máis potencia da que precisamos. E todos eses elementos, señorías, son elementos que se recollen no recibo da factura. E, polo tanto, unha lectura axeitada dese recibo da factura entendemos, dentro do Goberno, que pode ser un elemento tamén moi importante para que os consumidores poidan aforrar no seu recibo. E, por eso, decidimos, por parte do Goberno, lanzar no seu momento unha nova campaña Dalle luz a túa factura, que consistiu fundamentalmente en trasladarlle aos consumidores unha comprensión da súa factura, informarlles de como poden reducir o gasto e, sobre todo, facer fincapé no aforro e na eficiencia enerxética. Eso permitiu estar en 74 concellos, permitiu tamén que máis de 3.000 persoas poderan acceder directamente á información a través da página web e todo iso para que se poidera comprender mellor a factura e, sobre todo, que os consumidores poideran recibir recomendacións concretas para aforrar no recibo da luz. Creo que esta acción coordinada entre o INEGA e o Instituto Galego de Consumo é unha mellora na información, no asesoramento das persoas consumidoras e, sobre todo, xa digo, que lle permita ter elementos de utilidade para aforrar
no seu recibo e sempre ofrecéndolle aos consumidores e poñendo a súa disposición tanto o INEGA, o Instituto Enerxético de Galicia, como o Instituto Galego de Consumo e da Competencia. Moitas gracias. Gracias, conselleiro.